Moi boas, chicos de Postdata, Martín Arufe, Ismael Roales e Hola. Jorge Álava, alias Hola. Moñito. Boas tardes. Que tal, Xa non, chicos? samurais. Hola, antes. chicos. Que tal estades, chicos? Pois moi ben, a verdade. Bastante ben, a verdade. Sí? Moi boas tardes, sí. Con resaca. Non, a ver, a resaca xa pasou. Xa Do pasou. xoves xa hai tempo, Menos mal, No, xa estamos facendo unha sección dende absoluta tranquilidade, Seguro? Non me creo Absoluta nada. relaxación. Non me creo nada de vos. con esa tranquilidade que transmite Postdata, con ese fluidez, Coher- con O bo rollito. Con esa coherencia que Sí. ten, esa saber Con esa estar. seguridade. E Sí. todo iso, pois... Despois da semana pasada igual ninguén se cree isto, pero... Bueno, que... Non, é que nin sequera... Antes de Ah, nada, igual. o último programa ten comentarios que falan de vos. Bueno, E creo que un é teu, porque falas ti de Timor. Da igual, o teu irmán cal? falou. sí, meu irmán comentou Eu no... creo que non comentei nada, Pois fala de Martín No, Arufe. Martín creo que non Vale. comentou nada. Comentou Isma. Ah, É vale. que eu non comentei nada. Un anónimo, da igual. Non, eu comentei no vídeo de YouTube, que por certo, Radio Sí, Escaparate ten En canal de YouTube. Que a hostia, Cale, perdón, a non se cale. pode decir eso na radio. Non, sí que podes. Sí, a ver. Temos canal de YouTube. Gracias a Miguel. Gracias a Miguel, Camafi. Miguel Tremendo Camafi. referente. Tremendo referente, queremos Camafi. Un grande. Que temos canal de YouTube, Radio Escaparate, estamos subindo cosas aí. Podes escoitarnos. Eso. Debedes Eso escuchar. sí. Debedes eso- escoitarnos. Sabes de- Se queredes, que xa o fixo un colega noso, Sí. Nico Nargual, saludos desde aquí. Que tal? Tremendo Igual, referente Outro tamén. grande. Vale, un saúdo. Hola, Nico. Podedes comentar de que queredes que falemos e tal. Sí, Ah, sí, podemos. Está ben, se hai interacción, pois perfecto, se non, Sería pois nada. maravilloso. De feito, Así contamos. nos quitades horas de traballo. entón. sí. Xa nos dixo que vamos a facer a semana que ven. Pero ¿no? se isto Sí. non é traballo, Sí, pero isto... non fagas spoiler. Isto é hobby. Isto Isto é é hobby. isto- E que nos Traedes. traedes hoxe? Pois eu Oxe, sei o da semana pasada. claro, o que non fixemos na semana pasada porque, bueno, pois fixemos un pouco o que O quixemos. parvo. Sí, o parvo, pero Pero a ver, Performance. sí, performance. Hoxe imos Experimento falar social. hoxe imos falar de Andy Warhol, este Uh. fantástico persoaxe. por que dices iso? Nada. Xa o verdes despois Ah, porque vale. Isma ten unha historia con Andy Warhol que, bueno, É o teu amigo, xa non? escoitaredes. O É o seu amigo, pero Bello coñecido. bueno, Andy Warhol, que foi un artista plástico estadounidense que desempeñou un papel crucial no nacemento e no desarrollo do pop art. O pop art. Non sei se sabedes que é. Sí, Eh, pop art. o pop art, pois é como é un estilo de pintura moi, bueno, de pintura, de fotografía moi Simple. moi simple, moi é que ti eres eso hater número 1 de Por que eres tan hater do pop art? Eh, No, o sea, do, pareceme do- super do do chulo. pop art pero- non, de Warhol, porque... es que Warhol Bueno, era xa explicarei, era un pouco seu. Entón Pois é todo, non sei. a Andy Warhol gustaballe moito o consumismo. Ah, vale. Como a maioría da xente que... E da facer sociedade. pasta, sobre todo. E facer pasa. Como a Entón, maioría da xente que... Xa, pero iso non é... En- Xa, home, non é... arte. en moitas entrevistas el declarou que as súas obras simplemente as facía por diñeiro e non pois polo arte, non? A ver, tamén xogar un pouco, quero deixar claro dentro do Sí. primeiro momento que Andy Warhol como tal era un personaje igual que Dalí, non sei se Claro. que nos toca un pouco máis de cerca. Sí, era un pouco personaxe. Andy pero- Warhol basicamente creou o seu propio personaxe. De feito hai algúns cachos que sí quedaron grabados de Andy Warhol falando como quen era realmente e non como o seu personaxe que en certos momentos pillados, pero basicamente Andy Warhol a súa forma de vender a súa obra era por medio da súa propia persoa. Así Claro. que vendía a súa personalidade falsa e crear un personaxe completamente Excéntrico. absurdo, excéntrico, e xogou moito con eso. Pero o conseguiu, o sea, fixo da súa imaxe como un produto de marketing. A min recórdame un pouco de, como falades así de crearse un personaxe, un pouco a Risto Mejide. No, Bueno, a ver, Risto bueno. Mejide toca máis os... Xa, pero é como crearse eso, unha coraza e... Non sei, da Pero igual. o é de parecido. Warhol non era tanto unha coraza, era facer diñeiro a través da súa persoa. Era como, oh, mira que excéntrico sou. Pero é totalmente Pero lícito. é verdade, É totalmente por que lícito. non? É totalmente lícito, Cada un realmente. baixo na súa persona manda el, ¿no? Decide el o que quere vender. E Sí, se quere vender recordando un pouco- o sea a súa persoa, pois que a venda. Sí, perdón. Aquí é debate. Mola, tamén mola. o facía a través das súas obras e como que as vendía simplemente para facer diñeiro, non polo Polo arte. non polo arte, entón, Polo amor pois, ao arte. a xente que de verdade son apaixados de pois deste Isto. tipo de cultura, pois molestalles un pouco, non? Que
as Bueno, que hai artistas xente que lle encanta o que fai Warhol. Sí, pero- claro, o pop art, de feito, seguro que os ointes o coñecen, igual non, pues, non se viven a cabeza, pero se buscades pop art en Google, por exemplo, pois vais a encontrar un montón de imaxes, como por exemplo a lata de sopa Campbell. a de Sí. sopa, Campbell. Ten unha historia moi... Sí, é un arte moi visual, Ujú. pero claro, pois el É unha lata de simplemente sopa que visual. Sí, a ver, é unha lata é de sopa. innegable que pop art é visualmente moi bonito, Sí, é moi visualmente, agradable, de feito, son colores A ver, son colores moi vivos, chametidos, moi claro. simple, a imaxe o máis simplificada posible para que chegue ben aos ollos do espectador, pero que ao fin e a cabo non ten nada de sentimento, non ten nada artístico. Pero, bueno, sí, entendo que dir. Sí, sí. Sigue. Vale, por exemplo, o das latas de sopa foi un cadro que presentou nunha exposición. Ese cadro vendeuse por, non sei, Canto? un porrón de pasta. Moitísimo diñeiro. Un millón. Máis, Non, máis, non seguramente tanto. bastante máis. basicamente. Non Non me tanto. acordo. 600.000 euros, eu que sei. Pero como veu que iso podía facer diñeiro, pois dixo, imos rizar o rizo. E fixo unha versión con 32 latas. E vendeuna por máis diñeiro. Cada lata era dunha cousa distinta. Unha era de tomate, outra de sopa de calamares, cosas así. E despois, como veu que facía tanto diñeiro, dixo, 100 latas. Veña, Máis diñeiro, máis Sí, entón lata. Máis é como- latas, máis diñeiro, non? É directamente proporcional. é produto, é consumismo, é capitalismo. Entón Pero... non ten chicha, non ten... Non sei, o sea, eu penso como a vos, pero tamén digo que é totalmente lícito que fai, tamén, por exemplo, moitísimos fotógrafos que as súas fotos son preparadas ou que buscan tamén o feito de conseguir pois vender a súa, non sei, líome un pouco, pero non me parece tampouco que este mal que o faga. Como sinceramente, preparar as fotos para conseguir... no, como Andy Warhol, por exemplo, é culpa tamén da xente que Que o compra, sí, Sí, Claro. claro, é innegable que chegou, foi o primeiro Ele é que... intelixente, realmente. Claro, foi o primeiro Sí, que fixo eu penso mesmo. empezou a... Se había xente que compraba, podía seguir creando. Claro. que tamén ten un retrato, entre comillas, de Elvis. Sí. Unha foto que está así Sí. apuntando como cunha pistola que en realidade é o dedo. Sí. Ten 4 versiones dese mesmo cadro. En cada versión hai máis Elvis. E máis. E cada versión é máis cara. Pero ninguén o fixo antes del, entón tamén ten Pero digo, esa... a ti que tipo de arte te gusta? A ver, que depende. A min gustame moito o impresionismo e o surrealismo. Vale. Non o surrealismo de Dalí, Claro. Ai. que é... Au. Perdón. Non, a ti... Pero que tamén é un pouco isto do produto e tal, Claro. ten unha historia por detrás que xa se queredes Outro día, falaremos eu quero outro día disto falar. Sí, outro día falamos de Dalí. Disnificando a Dalí. A Dalí. Sí. Mola. Que non é por tirar a súa obra polo chan, pero a mí non me gusta. E a ti, Martín, que estás moi calado. A ver, espera. No, a ver, eu co que penso de Andy Warhol é que basicamente el chegou e fixo algo que ninguén había feito antes e por Ujú. algún motivo funcionou. Sí. Creou un tipo de arte que non Sí. ten ningunha dificultade de crear, que non ten... Pero que non a crear a ninguén. Claro, Sí, sí, se eso non vou. existía, pois... Claro, chegou e basicamente é o que tiña era unha imprenta. E decía, vamos a coller esta foto de, por exemplo, o cadro famoso de Marilyn Monroe. Vamos a coller esta foto, vamos a facer 4 copias con diferentes paletas de colores e vamos a comercializalo. E por algún motivo nese momento exacto, chegou, digamos, no momento adecuado, no lugar adecuado, co público adecuado e conseguiu empezar a vender, encontrou o seu propio nicho. Entón, claro, calquera podería facer o que fixo, sí. Pero ninguén o fixera antes. Claro, Entón, e ninguén se lle había atopara ocurrido. ese É público. como Claro, Dulceida. Dulceida, pois, é unha influencer. Curiosa comparación. Metendo Dulceida, merda de Dulceida. igual sí que hai xente que o facía antes que ela, pero... En España, digo. Pero Bueno. gustan estas comparacións super random. Sí, sí. E Non, pouco por nada. estamos falando do cine de Warhol. Oh, O claro. cine de Warhol. Tamén Pois era fala. cineasta, o tiña todo este. Que película Ten- fixo? Ten unha peli que basicamente é el grabando o seu colega durante 3 horas Mentres dormindo. durme.
Sí. Ai. É maravilloso. En serio, o sea, perfecto, é peor que el bocadillo. Experimental. Sí. Vale, gústame. Seguro que a xente considera que eso é unha E ten, obra de ten, arte. ten unha peli impresionante que chamase Batman Drácula. É espectacular. Ah, biches? Non. Ah. Entonces, como Pero é de verdade, ou é pero ironía? o cartel é espectacular. Pero é de verdade, Teño que ironía. velo. É de verdade. Sí, sí, sí. Pero tú o digo. Non, que é el non, espectacular. non actúa. Pero digo, o teu que dixiste que é espectacular, é O verdade? espectacular é o... É o no, a ver, cartel. é ironía. O concepto é espectacular, de Pero logo. sé un Creo- hater de Andy Warhol. Sí, a verdade é que por eso Non, pero ten cousas chulas. Ten, antes de meterse Sí, dentro sí, do pop art e tal, Mm. facía cadros, eran bastante chulos. Cadros con sentimento. Como... Porque... Bueno, igual tamén sentía o pop art, pero... Claro, Eso, por que pode- non, home? No, Sentía o O mellor, diñeiro. esa lata... O diñeiro é Aloja. síntese. Quen- O quen pop non art si- é consumismo. É o arte de facer diñeiro. Sí, Exactamente, creo que lo decía. acabas de describir perfectamente. Gustáballe tanto o consumismo que facía arte co consumismo. Ten unha serie de cadros coas latas de Coca-Cola. É que hai máis consumista e capitalista que as latas de Coca-Cola. Nada. Nada. Entón, Rosalía solo. outro día podemos falar de Rosalía, que ten Que ten moidas moita interesantes. chicha, Sí, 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 ten sí. moitísima chicha. Como Ten vídeo moita, este sí. explicando o seu disco que vamos, está... Tedes que falar Eu de Rosalía era un bastante día. hater, pero xa non, Non. Home, Eu non sei. A Está mí me empezando a encanta gustarme. Teño sentimentos encontrados o disco sobre de Eu Rosalía. tamén. a min gústame que a xente lle guste algo porque... Bueno, sei que lle guste, non Outro porque día todo o mundo falaremos, lle guste. outro Sí, día. eso. Gustaríame pechar con unha reflexión Sí, que me parece di. moi bonita, que Andy Warhol fixo o que podemos denominar o arte de facer cartos. Sí. É Sí. que tal creo cual que iso. Xa está. Resume un pouco a nosa charla, non? Gustoume moito a charla, gustame estas cousas e estes debates tan interesantes. En serio, Que interesante, sí, a verdade. Así que moitísimas gracias, chicos de Gracias, Patata, chicos. E ata semana que ven. Vamos. Ata a semana que ven, Chao. chao.